A lagoa de Antela era unha lagoa desecada nos anos 1950, que estaba situada na comarca da Limia, no sur da provincia de Ourense. Abraguía terreos situados nos concellos de Sandiás, Sarreaus, Vilar de Barrio, Xinzo de Limia e Xunqueira de Ambía. A lagoa de Antela era unha das zonas húmidas de maior extensión da Península Ibérica. Situábase a 615 metros de altitude, con 7 km de longo e 6 km de ancho. Aínda que dependendo da época do ano variaban estas dimensións, así como a súa profundidade. Tiña de profundidade media 0,60 metros e en algúns pozos chegaba ata os 3 metros. A depresión da Limia tivo a súa orixe durante o Terciario, como a consecuencia de amplos xogos de bloques. Uns ascenderon, dando lugar a diversas serras, como as de Queixa ou San Mamede. Outras afundíronse e deron lugar a conxunto de depresións tectónicas, como as de Mafeda, a Limia ou Monte Rei, que bordearon polo oeste, suroeste e sur, respectivamente, as citadas serras. Ao longo do Terciario, produto dunhas condicións climáticas tropicais, formáronse numerosas áreas lacustres, entre elas a que formaban a lagoa de Antela, nas que, durante o Cuaternario, se formaba amoreando sedimentos. A práctica totalidade das lagoas clomatoranse, a excepción da lagoa de Antela, que se conservou ata a actualidade. Sobre ela contábase infinidade de lendas. Entre as máis fermosas está a da cidade de Antioquía, asolgada como castigo por idolatrar o galo, a dous mosquitos que eran o rei Artur e os seus soldados, enmeigados naquela veiga. Os primeiros sinais de poboación destas terras son dos poboados lacustres, palafitas, da lagoa de Antela, que foron estudados polo investigador de Conde Balbis na década de 1950. Este autor fala dos achados de 3 poboados palafíticos de 58, 56 e 36 habitacións respectivamente, coñecidas popularmente como cortellos, que demostran a gran concentración de habitantes nesta zona. Estes poboados estarían situados no espazo que abrangue dende Sandiás ata Cortegada. Dous deles fronte a Zadagós e Cardeita. Innumeráveis foron os intentos de desaugamento e aproveitamento das súas terras para o labradío até o seu definitivo desecamento a partir do comezo das obras no ano 1958. Os romanos tentaron coa construción dun emisario principal e unha tupida rede de pequenas canalizacións. O seu emisario principal, que ia dende Vilar de Barrio até Ponte Liñares, medía 26 km de longo e 17 metros de ancho aproximadamente. A moderna canle seguiu o mesmo trazado. Da súa riqueza biolóxica que destacaban as miles de aves acuáticas que a utilizaban durante todo o ano. No que foi no seu día, o sur da lagoa instaláronse a partir de 1972. Varias empresas dedicadas á extracción de area e que é moi apreciada para a construción. Neste momento, téntase recuperar aquela riqueza biolóxica mediante a recuperación das charcas das areiras abandonadas. Co gallo dos 50 anos do comezo das obras de desaugamento da lagoa de Antela, 1958 a 2008. O Concello de Sandiás puxo en funcionamento a Casa da Lagoa, centro de interpretación da lagoa de Antela. Neste centro preténdese dar a coñecer dunha forma didáctica a historia da lagoa de Antela, a través dun percorrido que abrague dende a formación da antiga lagoa de Antela, o seu desacamento ata a actualidade coa recuperación medioambiental das antigas areiras. Usos. Nos séculos XVIII e XIX, as sanmesugas da lagoa de Antela eran unha fonte de ingresos para a Limia. Hai varios precedentes na historia de intentos de desecamento da lagoa. No primeiro terzo do século II, o emperador romano Adriano mandou construir unha canle para canalizar as aguas da lagoa. Pero co tempo, a naturaleza devolveu a auga ao seu contorno orixinal. A idea foi retomada en 1765 pola Academia Agricultora de Galicia.
Os restantes intentos ao longo dos séculos XIX e XX fracasaron igualmente. Males procedentes que se deron na historia por medio dun decreto do ano de 1956 do goberno de Franco, iniciouse o desecamento da lagoa de Antela e a posterior concentración parcelaria, aducindo para tales feitos o saneamento do terreo e o seu aproveitamento para usos agrícolas. Os primeiros traballos de canalización comenzaron no ano 1958. En contra das razóns esgrimadas pola administración pública hai numerais argumentos en contra. En contra do aproveitamento agrícola hai opinións de técnicos, que valoran negativamente tal feito, que deixou a terra seca e sen a humidade necesaria para a fertilidade da mesma,